Son Guillermo Tomás García, son o candidato do PSDG-PSOE pola alcaldía da Mezquita. Incorporeime á vida municipal no ano 87, estuve 2 legislaturas no equipo de goberno da Mezquita, durante o cual foron moi frutíferas para o noso concello, melloramos os obras de servicios básicos que había das anteriores alcaldías, dotamos ao noso concello de accesos en todos os pueblos asfaltados, casa do concello novo que non existía, melloramos abastecimentos de auga, foi cando se fixeron piscinas, pabellón de deportes. Bueno, entonces, agora volvemos a incorporar, despois de 20 anos fora do concello, por motivos laborales. Teño ilusión en seguir mellorando a vida dos nosos veciños e veciñas, creo que hai cousas que se poden facer. Tamén no ano 2007 cooperei co goberno socialista da Mezquita, onde tamén se fixeron importantes cousas, tanto de maquinaria, fixeronse tanatorios, moitas cousas, melloraronse as casas da cultura dos pueblos. Entón, agora o que me move é sencillamente eso, nestes pueblos que non é doado ser alcalde porque a falta de carencias económicas, que todo o mundo sabe que é difícil, pero, bueno, ilusión temos, ganas tamén, e penso que é unha boa candidatura.